Tras varias semanas adaptando el local a la nueva situación, en esta cafetería abrían esta mañana sus puertas con algo de miedo, mucho respeto y sobre todo ilusión por reencontrarse con los clientes. Han sido meses muy duros que ahora quieren dejar atrás recuperando los servicios que ofrecían a quienes les visitaban. Todo basámoslo en respetar as medidas de seguridad de 2 metros entre mesas. Hemos incorporado unas pantallas protectoras entre mesas. Eh, ao mesmo tempo, unhas pantallas protectoras tamén para as camareras, de maneira que non estén en contacto nin cos con clientes, nin con cualquera, gente que, bueno, con cualquera batería que se poda soltar no ambiente. Entre as medidas incorporadas tamén está a instalación de unha cámara térmica que mide a temperatura de cada persona que accede ao local, sempre de maneira voluntaria. O entrar por la, seguindo as instruccións das comunidades, de un dispositivo, de un adhesivo que posemos eh, na incorporación ao local, que pon entrada, a cámara xa detecta a persona e dalle inmediatamente, de maneira automática, a fiebre que ten ese momento. É algo totalmente voluntario, temos outras entradas ao local, se si alguén non quere pasar por unha edición, pode entrar por outra parte, e non é, non é necesario. Si, vamos, si hai alguna persona que, por a razón que sexa, non quera ser sometida a medición. Entre esos servicios que recuperan está la lectura de la prensa, y es que la Organización Mundial de la Salud ha salido al paso de los bulos, asegurando que el riesgo de contagiarse tocando un diario de papel es insignificante, por lo que el hecho de compartir un periódico en el bar es una acción absolutamente segura, y aquí le dan especial importancia.